Bueno, moi bo día a todos e a todas e moitísimas gracias pola vosa presencia aquí nunha semana na que acumulamos dúas xuntas de goberno. Tivemos o martes e ora, pois hoxe venres, volvemos a ter outra xunta de goberno. Dondimos a destinar 1,4 millóns de euros a emprego nos nosos concellos, a igualdade e o reto demográfico. En concreto, 125.000 euros para loitar contra a fenda digital en municipios de reto demográfico, 460.000 euros para concellos e entidades sociais da provincia para o fomento da igualdade e máis de 800.000 euros que irán dirixidos a 7 concellos da provincia para a contratación de 81 desempregados ao abeiro do plan Máis Provincia. Empezamos polo reto demográfico, o facemos desde a digitalización. E hoxe avanzamos no desenvolvemento do HAP para a loita contra a fenda digital e a soidade non desexada no medio rural da provincia de Pontevedra, que vai a ter lugar en 5 concellos, na Illa de Arousa, Arneves, Cuntis, Forcarei e Moraña. E facémolo adxudicando por 125.000 euros o contrato para impartir formación e xerar contidos audiovisuais para capacitar en competencias digitais a persoas maiores de 50 anos. Deste xeito, adxudicamos por 35.000 euros o contrato para formar a 25 persoas influencers, 5 por cada concello, formalos en novas tecnoloxías e impartir 7 accións formativas en cada un dos concellos. Formación que versa sobre a administración electrónica, o que é banca móvil, redes sociales, sergas online e mesmo a creación de vídeos. E logo avanzamos tamén na prestación dun servicio de xeración de contidos didácticos audiovisuais cun orzamento de 90.000 euros. Isto no referente ao reto demográfico. Ora pasamos páxina e vamos para igualdade. Do mesmo xeito que onte celebramos a gala dos premios Sofía Novoa para aumentar a concienciación desde os estudos, hoxe damos un novo paso. Vimos de aprobar as bases das subvencións destinadas aos concellos e ás entidades de iniciativas sociais en ánimo de lucro para o fomento de oportunidades e a loita contra a violencia de xénero. En total, as subvencións ascenden a 460.000 euros, un 12% máis que o ano pasado. O reparto é de 260.000 euros para os concellos e 200.000 euros para as entidades de iniciativa social sen ánimo de lucro. Máis polo miúdo, no caso dos concellos, as subvencións están destinadas aos municipios de menos de 20.000 habitantes para que promovan accións e actuacións de cara a conseguir unha sociedade máis xusta e igualitaria. A subvención máxima por concello é de 6.000 euros para, entre outras cousas, impulsar actividades de sensibilización, formación e prevención de violencia machista, para proxectos de mellora, para mellorar a integración, atención integral ás vítimas de violencia de xénero e tamén dos seus fillos e persoas ao seu cargo, actividades para mellorar a formación e a orientación para o emprendemento, é algo moi importante, a inserción laboral das mulleres, e logo, pois, tamén para que realicen campañas de difusión en materia de igualdade. Isto na parte referente aos concellos. No que se refire ás entidades, destinaremos ata un máximo de 7.000 euros. Isto supón un incremento, porque o ano pasado era un máximo de 6.000 euros. Aquí, 7.000 euros para cada solicitante, para, entre outras cousas, atender íntegramente as vítimas da violencia machista, os seus fillos e persoas dependentes ao seu cargo. En ambos casos, o prazo de presentación das solicitudes será desde un mes, a contar desde o día seguinte á publicación das bases no Boletín Oficial da provincia. E novo asunto. Nesta xunta tamén avaliaremos as primeiras achegas do plan Máis Provincia, o programa récord de obras e servicios dirixidos a todos os concellos da provincia de menos de 50.000 habitantes. E imos destiñar no marco da liña 3, que é a de activación de emprego, máis de 800.000 euros para a contratación laboral de 81 persoas desempregadas.
colaborarán deste xeito para o que é a conservación e funcionamento dos bens e servizos de 7 concellos da provincia: Arbo, Fornelos de Montes, Alama, Moraña, Poio, Pontecesures e Soutomaior. Rápidamente imos ao detalle. Destinaránse preto de 98.000 euros para que Arbo contrate a 13 persoas. 90.000 euros para que Fornelos contrate a 9 persoas. 111.000 euros para que o Concello da Lama contrate tamén a outras 9 persoas. 104.500 para que Moraña contrate a 7 persoas. Preto de 200.000 euros para que o Concello de Poio contrate a 19 persoas. No caso de Pontecesures serán preto de 82.000 euros para que contrate a 5 persoas e no Concello de Soutomaior faremos unha achega de preto de 119.000 euros para que contrate a 19 persoas desempregadas. E como lle fomos informando, foi a principio de xaneiro cando abrimos o prazo para que os concellos puderan solicitar todas as liñas de axudas ao abeiro do programa Máis Provincia, un plan que dotamos con 48,2 millóns de euros distribuídos en 4 liñas. Unha primeira liña que é centrada en investimentos que está dotada con 33,74 millóns de euros. Unha segunda liña para amortización de débedas con 4 millóns de euros. Unha terceira liña que é a de activación de emprego dotada con 9,25 millóns de euros e unha cuarta liña novidosa para redactar proxectos para a transformación da mobilidade en zonas rurais e urbanas dotada con 1,2 millóns de euros. En menos dun mes estamos xa a destinar recursos para os nosos concellos para seguir afondando no modelo de tender pontes, en xeral, pois, traballando e dando recursos para que a provincia avance. É un asunto forrador do día, un asunto que é para comentarvos unha experiencia 100% Rías Baixas, como é a programación da Camelia no Castelo de Soutomaior, un programa que levaremos a cabo nos meses de febreiro e marzo, que inclúe visitas guiadas para o público en xeral e tamén para os escolares, pero a maiores, pois, obradoiros infantis de dibuxo e degustación de té de camelia. Como é habitual, para asistir a esta actividade hai que facer unha reserva previa na páxina web do castelo e vos comento polo miúdo cales van ser as actividades que imos a levar a cabo, que están previstas ali. As visitas guiadas para o público en xeral teñen un prezo de 3 euros, duran 60 minutos e levaránse a cabo todos os martes e xoves ata o 26 de marzo. No que se refira ás visitas para escolares, son gratuitas e serán horario de mañán os martes e venres ata o 22 de marzo. En ambos casos, as visitas van a ser realizadas por persoal propio que temos ali no castelo, que estarán centradas na floración da camelia, a evolución desta especie e a súa relación ca nosa provincia, que é moi grande, non? No que se refire ao obradoiro de dibuxo, será para nenos a partir de 3 anos, ten un prezo de 8 euros e o aforo é limitado a 30 persoas. E, finalmente, as degustacións de té de camelia de Rías Baixas terá lugar os días 23 de febreiro e 22 de marzo. O prezo é de 8 euros por persoa, terá unha duración de 2 horas e o aforo máximo é de 25 persoas. Da man de Carmen Salinero, a presidenta da Sociedade Española da Camelia e a directora da Estación do Areeiro, tirá a lugar unha visita guiada polo xardín e tamén a participación no ritual do té para coñecer o cultivo e tamén a preparación a partir desta planta. Por iso que desde aquí convido a todos, a toda esa veciñanza, a todos os visitantes da provincia de Pontevedra que se cheguen neste final de inverno ao castelo para disfrutar dun espectáculo das camelias, en definitiva, para disfrutar dunha experiencia 100% Rías Baixas. Por último, te digo, antes de rematar, pois quixera compartir con vosco que imos enviar
unha carta ao longo desta mañán ao alcalde de Vigo, Abel Caballero, acerca da remodelación de Baleidos, en resposta a outra que nos fixo chegar hai días recentes. Nela llevamos a trasladar, en primeiro lugar, que celebramos que o Concello de Vigo comparta coa Diputación de Pontevedra o que vimos dicindo tanto eu como a vicepresidenta Marta Fernández Tapias desde o primeiro minuto, que queremos iniciar canto antes as obras da grada de gol e non perder máis tempo. Seguidamente, informámoslles que, efectivamente, que recibimos o proxecto e unha proposta do borrador de convenio pasado 19 de xaneiro ou que o mesmo máis de 4 meses despois de solicitalo, que o fixemos por carta o 10 de outubro e o 20 de novembro. Repito, máis de 4 meses de retraso, logo incluso de recibir un folio facéndonolo pasar por un proxecto que únicamente contiña a cifra total do orzamento previsto para esa obra. E ademais tamén lle comunicamos ao alcalde de Vigo que estamos avaliando o proxecto con diligencia, pero co imprescindible rigor que require un proxecto desta magnitude en canto á obra e tamén á contía económica que supón. De feito, tanto é así que nos orzamentos que están en vigor da Diputación reservamos 2,5 millóns de euros fronte aos escasos 300.000 euros que reservou o Concello de Vigo nos orzamentos deste 2024. Por último, lle traslado tamén unha reflexión que quero compartir en público. Eu pedinlle que deixáramos a reforma de Baleidos fora das discrepancias políticas que puidéramos ter. Creo que isto que o pide o conxunto da masa social do Celta, que tamén o pide o conxunto da cidadanía de Vigo e da provincia de Pontevedra. Por tanto, xa digo, estamos a analizar o proxecto, non imos tardar os 4 meses que se tomou o Concello de Vigo para remitírnolo, iso xa o podo asegurar, estamos máis que comprometidos ca reforma do Estado Municipal, como dixemos, xa desde o minuto un que chegamos a esta casa. Eu, pola miña parte, non teño máis que engadir, e quedo ás pensas das preguntas que podades formular. Que papel xogou na negociación cos bombeiros a Deputación de Pontevedra, a desconvocatoria da folga, que se a proximidade das eleccións galegas ten que ver ca desconvocatoria? Bueno, por experiencia sabedes que estos procesos non veñen marcados por ningún calendario electoral. É dicir, aquí levase mantendo reunións moitos meses, de xeito discreto, sempre ca boa vontade de chegar a acordo por ambas partes. Cando digo por ambas partes, digo bombeiros, e logo diputacións, 4 diputacións, 2 gobernadas polo Partido Popular, 2 gobernadas polo Partido Socialista, e Xunta. E xa digo, ya aquí, pois ora o que se marca é unha base para solucionar definitivamente o problema, que non é máis que froito de moito diálogo, feito sempre de xeito discretos, con propostas xenerosas. Así que eu celebro que haxa un entendemento e que teño toda a confianza en que, despois das eleccións, este proceso pues, acabe nun pacto definitivo. Moi ben, bueno, amigos, teñan ustedes un buen día.